O Ministerio de Industria convocou un concurso público para a provisión dun tractor especial para as investigacións do campo dentro do Centro Superior de Investigacións Científicas en Pontevedra e o gañador foi unha empresa de Ribadumia, Talleres Arturo. A firma fíxose co concurso grazas a un tractor Ferrari 105 lixeiramente modificado e que custa 46.000 euros máis IBE. Sí, este é un tractor Ferrari feito en Italia. Bueno, pois é un tractor especial, é o único tractor que en baixo para as viñas é o que cumpre as normativas todas, que de momento non hai tractor ningún que cumpra así en tan baixo, por culpa das viñas emparradas. Un vehículo moi necesario para as investigacións do CSIC nas instalacións de Pontevedra en Salcedo. Vaise utilizar para traballos sobre a vide, a oliveira ou o millo e tamén para os invernadoiros. Home, é o tractor, claro, porque este tractor, para os traballos de verán, e para tratamentos, que damos moitos tratamentos aquí, de insecticidas, fungicidas e tal, pois vou este tractor pola cabina, polo aire acondicionado, por características que ten con el, non? Este tractor Ferrari K105 será o vehículo máis moderno, seguro e actualizado co que conten pros seus estudos dende este Centro Superior de Investigacións Científicas.